Boa tarde a todos e a todas. Na memoria de don Olimpio Arca Caldas comezamos, grazas a vós, mozas e mozos deste noso Concello da Estrada. Grazas a vós, mestras e mestres, nais e pais. Comezamos intensamente a poñernos de gala e con vos sentir. Na fascinación do teatro, as noites estarán brillantemente alumadas e os días fenomenalmente cheos de sol. Hoxe e mañá, nestas quintas xornadas de Teatro Escolar Olimpio Arca, todas e todos estaremos nas belezas de nós, no sentir e nas palabras da nosa lingua. E así tamén o estaremos chegando desde os vosos centros, aterrando aquí no Teatro Principal, nas firmezas do querer, no máis ilusionante, certo, e na fascinación das vosas obras feitas teatro. Teatro voso, escolar, educativo compartido, de calidade responsable. Teatro voso na lingua. Teatro voso de cultura. De cultura que nos fala, que nos pregunta, que nos conta e canta. Teatro voso, repito, para todas e todos vós. Grazas por nos deixar participar e formar parte desa absoluta e maravillosa estrea. Pois, felices coas mestras camiñades, cos mestres felices tamén camiñades. E así de felices traballades, cantos lindos mundos fabricades, cantos universos descubrides, cantos polo teatro vos soñades, e por iso vos aquí estades, canto futuro nobre debuxades. Pois o teatro é vos arte, sí señora, é vos o teatro arte, sí señor, que del ninguén quede fora, no feito na nosa lingua de amor. Vós sodes xente verdadeira con dozura e alegría. Nós, na vosa compañía, disfrutamos de primeira. E así xa nos despedimos. E que comece a función. Por iso, para vos pedimos aplausos de corazón. Permitídeme un saúdo moi especial para unha irmá política de don Olimpio, Pepita, un aplauso a ela, 92 anos, 97. E agora ten a palabra Maca Arca, a filla de don Olimpio Arca. Maca, por favor. Ola, boas tardes. Unha volta máis en novembro na Estrada. Dende a última vez que a Asociación Cultural Vagalumes nos convocou no Teatro Principal para a cuarta edición do Festival de Teatro Escolar Olimpio Arca Caldas, pasaron 3 anos. Fóisenos, entre tanto, moita xente querida. Pasou o inverno, e o verán, e outro inverno, e outro. E veu a seca,
e xa chove de novo sobre as terras da estrada. E outra volta, a marxa do teatro volve a ledar os nosos corazóns grazas ao empeño da Asociación Vagalumes e a xenerosidade de equipos docentes e de alumnado que acollen con entusiasmo esta iniciativa. Non imaginades a alegría que supón para nós, a familia de Olimpio Arca, comprobar que o seu nome non se esvaece e vai chegando a nenos e nenas que non o coñeceron persoalmente. Nin imaginades tampouco o agradecemento que sentimos cara a todo o profesorado, que aparcando momentaneamente burocracias excesivas, atopa o tempo para transmitir valores ao seu alumnado a través do teatro. Na longa travesía do deserto de espectáculos que foron estes últimos anos pasados, porén, a satisfacción de ver impresas por primeira vez as obras do noso pai nun único volume, como el sempre desexara, é o que nos permite hoxe estar moi ledos. Permitídenos, pois, ofrecervos a cada grupo dos participantes, dos colexios ou dos institutos participantes, un volume do Teatro de Don Olimpio, como pequena mostra de gratitude polo voso esforzo. Estamos seguras de que disfrutaremos plenamente da representación das vosas obras. Así que, moitas grazas.